xa visto. A Kevin cheiran os pés. Ei, mamá, aquí non sabes o que fixen hoxe? Non, Kevin, non o sei. E pensa ben antes de dicirmo que igual non o quero saber, Sí que podo contarcho, Podes. É unha cousa boa, Pois veña, a ver, que fixaches? Pois hoxe fun á feira e comprei uns calcetís. Ai, sí. Levo os postos. E puxéchelos na feira? Sí, porque os outros que tiña os moi vellos. Sí. Pero pasou unha cousa extrañísima. Que pasou? Mira, eu quitei as botas. Mira, tienes así. Espera. Mira, aguanta isto un Sí. segundo. Eu quitei as botas. Entón, así ao quitalas, empezaron a caer todos os feirantes, así, un detrás de outro. Ali por toda a feira, e non se levantaban. Claro, a mí parecía unha cousa moi extraña e non sabía que facer. Pero, mamá. Que non exaxero nada, Moncho. Cheiraba peor que Chernobyl. Puxiste moitas veces ali á feira, non? Sabes ti como cheira Chernobyl? Agora sí. Non parecía humano, Moncho. Cheiraba a peixe podre, a rata morta, a arma química. Elvira, por favor, que estou comendo. Me respeta un pouco. Temos que facer algo, Monchiño. Agora que o penso, o cheiro dos pés do Kevin recordoume a única vez na miña vida que entrei no váter do Puscas. Chernobyl pode ser, pero o váter de Puscas... Cuidado, Non hai nada na galaxia que cheire igual, nada. Tan exagerada é a miña Elvira. Que o rapaz non é moi amigo da ducha. Bueno, vale, sí, que pasa? Ten a quen sair. Na nosa familia nunca fomos moi amigos de ducharnos. Pero daí ao váter de Puscas, cuidado. Así é todo, fun a investigar. Que pasa, campeón? Aquí andas? E nada, aquí repasando un pouco a ver se algún superhéroe lle pasa o mesmo camín. Non creo, se te digo agora que non... É que é o que te pasa a ti? Pois, papá, cando saco as miñas superbotas, a xente cae redonda. Sí, de verdad. Quérelo comprobar? Bueno, a ver. Vale, vai, mira, xa verás. Mira, ole. ¿Ves? Mira, ai. Biches. E eu son inmune, que a mí non me pasa nada, Papá. Papá. O váter de Puscas xa ten sucesor, amigo. Que barbaridade. Perdín o sentido, Perdín o sentido a cando despertei. Non sabía onde estaba. Dígomos que foi terrible, home, terrible, algo nunca visto. Iso haches a cousa das hormonas, Moncho. Dígame, das hormonas de comer chuletón, como contador, non? Non digo desas hormonas, mona. Digo das hormonas cas que nacemos todos, cas que traemos de serie. Dixo, pero Kevin José non ten hormonas na cabeza. A ver, vamos a ver. Escoitarme. Ainda vi outro día un documental do Serengeti donde decían que o mapache macho, cando chega a unha edad adulta, libera unhas hormonas que fai que veña a femia, atrae a femia, entendí? Así todos os mamíferos, Pero vamos a ver, Puscas. Razoa un pouco. Estás insinuando que cando alguén lle cheira os pés é con motivo de atraer as rapazas. Efectivamente, non o sabría decir eu con esas palabras, pero fai no home, sei que inconscientemente, non querendo, A ver, o argumento está ben pensado, Está ben pensado, Lino. Puscas ten razón, pasa que ten un fallo, home. Porque o meu Kevin, a quen vai a traer o meu Kevin? As rapazas? Ninguna. El será máis de traer ao bicherío ruín e a cativeiro do monte, eu que sei, a cabra montesa, a de nosiña, a pita do monte, o jalo ibérico, todo ese bicherío, todo. Ahora, rapaza, maldita unha. Mas iso está por ver, Porque ti mira a cantidade de anuncios que hai de colonias e de perfumes que hai para as mulleres. A muller é moito de olfatear. Bueno, pero digo, che, isto non, home, isto non o soporta ningún ser humano calquera, home, nada, isto non... Vale, pois veña, fagamos unha comparación empírica. Que dis, home, Abre aí. que dis, estás seguro? Saca aí. A ver, Despois non digades que non me dixen nada, abre aí o que non hace patacos. A ver. Bueno, vas un repugnante, abre aí. Bueno, carallo, bueno. A ver. Que vos
algo sobrenatural, hombre. Virxe Santísima! Tirei pola ventana de atrás. Na leira. Jesús! A leira de atrás do Puscas é como a lotina. Afunde todo o que toca. Que hai, don Anselmo? Que tal, home? Moncho, a que cheira? Aos pés de Kevin. O meu rapaz ten un problema de cheiro, carai. Caramba, chégate aquí. No, é que trouxe unha zapatilla de mostra. Ben pensado. A ver, saca. Oh, don Anselmo, mire ben o que di, que eu ábrolle, pero despois non me diga nada, Veña, Moncho, veña. A ver, a que cheira iso. Estás seguro? Veña, Moncho, veña, non sexas misiricas. Coche, todo isto eleva o vertedoiro de atrás. Oh, por favor, que noso. E dillo teu fillo que veña a falar comigo. Faime caso, Kevin. O primeiro é esquecer toda a canta atrapallada queren vendernos esa industria cosmética. Entendes? Non, nin papa, pero... O que quero dicir é que a higiene está sobrevalorada. A ver, cantas veces na vida dirías ti que se baña un gato? Pois non sei, moitas. Ninguna, Kevin. Nunca, nunca. Os gatos non se bañan nunca. É como teñen o pelo. Limpo, brillante. Entón, quere dicir que non teño que lavarme os pés, non é o que me quere dicir? O que quero dicir é que tens que lavar os pés o xusto. Nin pouco, nin moito. O xusto. Pero o importante, Kevin, o importante non é a auga. O importante non é o xabrón. O importante é a reguilla. O que? A reguilla, Kevin. Mira, aquí o tes. Zapatos de reguilla. Aquí o pé entra e respira limpamente. E nunca, nunca cheirará mal. Pero estos son zapatos de vello, eu non os penso poñer, Faime caso, di que queres ser como teu pai, un desgraciado, unha persoa sen carácter. Non. Tens que converterte nun home elegante. Madura, Kevin, madura. Toma, próbalos. Vale, vounos probar, pero... Pero aquí non, desgraciado, que queres intoxicar a mamá. Veña, marcha ao xardín. Fora, largo, largo. Gracias, don Anselmo. De nada. O malo é que en xinaxia non mos van deixar poñer, xa verás. Aló? Home, o profe, que é un imbécil, ten a teima de que todos temos que poñer zapatos de xinaxia. E que maniáticos son sempre con esas cousas, desde logo. Pero ese tipo non ve que a reguilla vai con todo. Bueno, non vou dicir, pero xa verás como vai poñer alguna pega. Ti non te preocupes, o importante é que che transpiren os pés. Vale, ahora vai tranquilo, veña. Veña. Alá. Vai, quen será? Puscas. Hola, Pusquiñas, que? Fala a modo que non te entendo. Pois que carallo, Puscas, que milagre nin que nada, non te entendo un carallo. Mira, vou pa aí agora mesmo, vale? Milagro, Moncho, milagre! Ti non sabes o que tal pasou. A ver, Puscas, coña, anda, por favor, que pasou? Sabes a zapatilla que me deixe do teu fillo? Boteina na leira de atrás. Non me digas que me lenaches a alguén. Nada diso. Unha bendición, Moncho, unha bendición. Ti sabes que aquelo estaba inzado de ratas, non? Puscas leva toda a vida tirando lixo ali. E claro, xa sabedes como é a rata, Canto máis lixo xuntas, a rata mellor se dá. Marcharon todas, Moncho, non queda nin a primeira. Eso non pode ser, home. Pode ser. Vimos agora mesmo dali e non queda unha. Moncho! Milagre! Milagre! Trabaja, que pasou, don Anselmo? As gaivotas do vertedoiro desapareceron. Literalmente voaron, non queda ninguna, Moncho. Suministros Anselmo ten un vertedoiro propio na parte de atrás da nave. Aceite industrial, refugallo variado, chumbo contaminante... En fin, toda canta cousa tóxica hai no mercado. A explicación está clara.
O cheiro das zapatillas de Kevin escorrente o bicherío. Pero que clase de hormonas terá este chaval? Nin hormonas nin nada. O que ten é un don. Os imaginado que podríamos facer con ese cheiro milagroso. Que? O que? Como que o qué, Moncho? Como que o qué? Primeiro foron as ratas de Puscas, despois as gaviotas de Don Anselmo. Quen sabe se non poderíamos escorrentar os lobos, os xabarís, os osos, as deusiñas. Coitado, por fin gañar a guerra que levan mantendo xeracións de humanos contra as alimañas, Ata ese momento non o vira desde ese punto de vista, pero, carallo, ben pensado, podría ser un bo negocio, non? Producir cheiro de pés. Vale, xefe, veña, mañá pola mañá sabe pai, vale? Alá. Veña, Kevin, saca eses que xa deben estar ben suaves. No, espera un pouco, tiralle outro pouco, fillo, que hai moitos pedidos, hai que producir. Non podo máis. Non, me dalle gas, anda. De onde chamaron? Mira, hai botas en Vigo, ratas no metro de Madrid, xabarís pola banda de Silleda, como sempre, un clásico. E este, mira pa este, un leopardo en Nueva Delhi. Que dá Nueva Delhi? Nueva Delhi é che polo lado de fora, é por aí por Zamora ou por... Bueno, ese mandamos yo por aí contra o reembolso e xa está. Venga, hala. Viña! O capo de Lameiro. Dame o palello, Puscas. Digo que este negocio é unha ruína. Fora de vos os dous e de 4 porreros que viñeron por aí, non ve ninguén. Non se fai un peso, home, non se fai un peso. Normal, porque hoxe hai bingo no centro da terceira idade. Non sabedes vos como se pita de xente que vai xogar? Me cago nos vellos. Pero eso non será competencia de Sleo. Home, que va. Eso chamase visión para os negocios, Puscas. O cliente hai que dar o que quere. E se quere bingo, montas un bingo no bar e punto. Bueno, ti non sabes o que é iso. Ves que todo eso é complicadísimo. Hai que coñecer o xogo, hai que ter infraestructuras, hai que ter equipamentos. Cala a boca, sopa de sobre, Puscas. Mira, encargo meu das xestións a cambio dunha participación no negocio, que me dis? Ti guíate por min, home, sei do que falo. E fíxeno. Mirade para aquí. Un bombo de bingo modelo Lucky Number. Botadille. 19,99, amigos. Sí, no chino yun. Non son cartas, home, parece mentira. Ala, agora a poñer a andar o negocio. Toma, mi madriña, tanta xente hoxe. Normal. Eu sempre fui da teoría de que a ludopatía engancha máis co alcoholismo. O xogo é o vicio do futuro, home, se non o temos. Ollo, é que son vicios compatibles, porque o xogo chama polo alpiste e viceversa, o alpiste chama polo xogo. Negocio redondo, amigos. A ver, Pusquis, que os ludópatas temos mono. Vamos, veña, arrancamos. Arrancamos para bingo. 35, la niña bonita. 18, los dos patitos. 84, la edad de Cristo menos 1. Era o primeiro día, Puscas non sabía ben os nomes dos números, pero unha semana despois cantaba os que daba gusto. Nin Pavarotti. 17, o que saca e mete. 25, por el culo te... Tan ben ia o negocio que acabamos dividindo as tarefas. Puscas era o mestre de cerimonias perfecto. Home, Emilio, moitas grazas. Sodes un equipo humano fabuloso, os principais, Manolo Bello, é un placer telo na miña casa, Volva cando queiras, volva cando... Todo ben, non? Todo ben. Veña, que vaya ben. Ides con Manolo. Veña. Un bico, se queres quedar a tomar outra... Lino, o xenio dos números encargado de levar as contas. 8, levo 4, total 97 euros con 25 céntimos no día de hoxe, Puscas. É moita mina isto, E o mellor de todo é que todos son cartos en B. Home, eu se che son sincero, preferiría que foran en efectivo. E, por suposto, o cerebro da operación. Papá. Os cartos en B son cartos en efectivo, pero non hai que declaralos en Facenda. Carallo, canto sabedes, Completamos o equipo cun home de acción. Un tipo duro que sabía como tratar aos morosos e, sobre todo, como manter a raia aos xogadores demasiado nerviosos. O teu é aprender un oficio. Claro, e que teño que facer? É que facer? Mira, tens que intimidar, meter en medo, ser persuasivo, xa sabes.
non sei. Vale, pois xa irás aprendendo sobre a marcha. Ti tranquilo. Vale, vale. Pon as gafas que así acojonas máis, vale? Vale, vale. Sí, mira. Pareces un porteiro de discoteca, pero que mete medo. Un equipo Champions League. Entraban os cartos en parar, como a area. Ampliámoslo o negocio do bingo, as apostas dos resultados da Liga da Costa, os chinchimones e os tres en raya. Que maravilla. E nos tan ben que as autoridades de Lameiro non tardaron en querer tallada tamén. Sí, a súa parte do pastel. No problem, había tallada para todos. 88, tanto rima con coito como con biscoito. ¡Bingo! Moi ben, xa temos un gañador aí, Emilio, municipal. Pero, un momento, temos que comprobar o cartón. Non, Anselmo, por favor, aquí non se dubida da palabra dun axente da lei, fagojo. Pero que non pode cantar bingo. Levamos 4 bolas. Já estamos, camorrista. Kevin! Cantou un bingo con 4 bolas, non pode ser. Pero, é que... Ai! Kevin José, que somos amigos! Chamádame vantaxista, se queredes. Pero gañaba tantos cartos que ata me podía permitir os caprichos cos que a xente normal non podía nin soñar. Como este. A Jenny 9000. O Ferrari das desbrozadoras, que maravilla. A ver, canto apostades a que prenda a primeira? Mellor non apostedes, ó. Volvo xogar con vantaxe. A Jenny 9000 sempre prenda a primeira. Cariño? Neno, que? Como foi o asunto da vella? Nada, houve que apretala un pouco, pero ao final pagou os cartos de bingo que debía. Así me gusta, que lle aprete las tuercas á viúva esa. Agora marcho, Se pregunta tú a nai por min, dille que fun a reunión de negocios. Se houvese algún imprevisto, onde podo localizarte? Vai ser na leira, desbrozando. Pero vas desbrozar de traxe. Sí. E sabes por qué? Porque podo. É porque son un tipo elegante. Hala, arrivederci, mona. A verdade é que é un tipo elegante. Que ben falo. Mirad para aquí, Xa non o quito nunca. Cuestión de estilo. Moncho, son as 3 da mañá, onde estiveches? Os rapaces, amañando uns asuntos. Non me mintas, ves de desbrozar que te lo traes hecho de erva. Vou como a bon limpado. Non tens que limpar nada, Elvira. Xa se encarga en Santa Coma, na lavandería. Moncho, sei que agora nos vai ben, que temos cartos, pero que estou preocupada. Kevin está raro, non fala. E cando escoita un ruido, saca a navalla. Está no tempo, Elvira. Os adolescentes son reservados. É un pouco paranoico. E a ti casi non te vexo. E xa non me contas nada. As cousas que din que faz... Elvira, non fagas caso do que din. Oiche, son negocios na máis. E o de Fredo Que pasa con Fredo? desapareceu. E a xente di que tes ti a culpa. Que forte, Moncho. Fixeches desaparecer o teu curmá Fredo, o sobrinho da tua nai. Elvira, deixa de darlle voltas á cabeciña e mira o que che trouxe. ¡Qué maravilla! Son de verdade. Queres apostar algo? Menos mal que non apostou. Comprei no Chino Yum por 12,99. Tanto ben, que Elvira non sabe como son as de verdade, así que... Bueno, polo que pasou con Fredo, pois nada. Non foi nada persoal, só negocios. Xa terei tempo de atormentarme polo que fixen no futuro. Agora toca disfrutar coa boa racha que parece non ter fin. Desculpad, Que pasou, Pusquiñas? Como? O que, entraron pola noite, e levaronnos as rifas e pintaron nos cartos, e tamén mexaron na máquina con cartos. E sospeitas de alguén? Non sei, o que sei. No cuarto de baño había unha pintada que puñía, fomos nós, o domingo dos xubilados. Estaba escrito con pulso trémulo e faltas de ortografía. Sí, por qué? Por logo foron eles, aravistas. Amigos se matou dentro do casino. Estamos fora do negocio. Pero que dis, Lino? Como imos ceder á chantaxe duns vellos? Recapacita, Moncho, recapacita. Os domingo do centro da terceira idade somos amos do negocio. Son moitos e teñen contactos. Demasiado poderosos. Ten razón, Lino. Non podemos ir á guerra contra eles. Levámolas de perder. Eso non o sabemos ou non loitamos. Puscas. Kevin, vai ao centro da terceira idade e ponos a andar. Vale. Sabe de lo que se di nestes casos, non? Que parece un accidente.
Carallo, se parece un accidente. Nin que o levase un camión por diante. Ai, Ai, mi madriña, como tal, que talmente parece Walking Dead. que eran moitos, e ian armados. Deronme con muletas, con andadores, con sorotores, Xogan duro, Kevin, pegan forte. Eles pensan que aos seus anos xa non teñen nada que perder, pero, cuidadiño, están moi equivocados. Se queren ter guerra, van ter guerra. Moncho, xa está ben, acabouse a tontería. Vas agora mesmo á farmacia cagando mistos a coller máis curo cromo que se me rematou todo. Mira, Elvira, eu non estou por esas cousas. Agora mesmo, Moncho. Saca inmediatamente ese traxe que parece o calvo da Panorama. Era visto. Acabouse a boa racha. Onte, instalado no cumio do mundo. E hoxe, aquí me tedes. De simple recadeiro que vai por curo cromo. Ah, por Deus. Quen diría que houve un día no que fun o capo de Lameiro? Orgullo e prexuizo. Dalle gas, Alonso, dalle gas. Coño, que non está o tráfico esperando por ti. Moncho, marcha a perruquería. A culpa non é da máquina, non. É do inútil do asturiano que lle pañen un coche nas mans que non sabe manexalo. Ai, santo Cristo, como metes o solo, pero isto parece unha cuchiqueira, Moncho. Eu tamén te quero, cariño. Por que vas, home? Acabouse, Moncho. Mira para aquí. Vou á perruquería. Cando volva, quero este salón limpo como unha patena, oiches? No, pero antes teño que entrar en vos. Limpo como unha patena, oiches? Sí, cariño, sí. Volvo en 2 horas. Cando Elvira me mira con eses olliños, eu entendo de sobra o que me quere dicir. Fajo que me manda. Pola conta que me ten, carallo. Para a vida xunta a mí, para a vida xunta a mí. Vai lavar a cara, vai lavar a cara, vai lavar a cara, tengo fi. Pero factura da luz e aviso do banco. Tes a conta e número vermellos. Sei que non hai timbre para chamar ou que, payaso? Para. Que faz vestido así? Vou facer? Pasar a aspiradora e limpar un non ves. E logo Elvira? Elvira vai na perruquería, Lino. A ver se o entendo. Ti faz o traballo de Elvira mentras ela se tira o vicio da perruquería. Calquera lle di que non. Non sabes como se pon cando non falo o que manda. Pero ti non és home, nin és nada. Onde está a tua dignidade, Moncho? Bueno, non é para tanto, non exageres. Se non é para tanto, cando se entere Puscas como se vai poñer sabendo que és un mandilón. Que carallo tens que andar contando ti por aí nada, payaso? Cala a Moncho, boca, non me pidas frialdade neste caso. Non podo nin debo dar este segredo, entendes? Non me pidas que sea cómplice da tua dignidade, home. E alá foi, a contarlle a Puscas. Es un miña xoia, sabes? Un conachas. Cala a boca, Puscas, non me rompa a boca. Como cala a boca? Escoito que che di Puscas e falle caso. Que vou facer caso se me está insultando, payaso? Dame un mariconso. Velo que é. Reacciona, caralho. Reacciona, Moncho, reacciona. O único que estamos facendo é intentando sacarte a tua dignidade de xelameiro na cartesa fundida, carallo. Xa me estás exagerando os dous. O único que fixo foi pasarlle a aspiradora á casa, como pediu Elvira. Tampouco é para tanto. Ei, vai, Lino. Perdímolo. Alá vai o noso compañeiro. Pero vamos a ver, Moncho, quen leva os pantalóns da tua casa? Quen é o que traballa? Quen é o que mantén a familia? Vamos a ver, quen te ten que pegar un tiro a un ladrón se entra pola noite? Quen ten que matar a un veciño se che move un marco? Quen? Eu, Puscas, eu. Pois daquela. Que faz ti planchando? Que faz? Carallo, terá que planchar, Elvira. As cousas de home, ti, Moncho, as cousas de muller, ela. Punto. Da pareja hai que ser flexibles, home, flexibles. Dios, por favor, sácamo de diante, Lino, sácamo de diante, que me repugna, carallo. Vaya par de tolos e atrasados. Calquera día collen a escopeta e poñense a pegar tiros así, sen motivo aparente. Olles traballan as cabeciñas. Moncho, as cabezas están perfectamente. Aquí o único que has tornado es ti. Non diga eso, don Anselmo, por favor, tiña que velos. Parecían talibáns, carallo, case me linchan por pasar a aspiradora. Oh, pasar a aspiradora, e dilo así, alegremente como se nada. Tis un pobre miña soia. A ver, don Anselmo, por favor, que tampouco foi para tanto, home. Moncho, isto máis grave do que parece. Atende ben, vas facer o que eu che diga. Colle o día libre, marcha para a túa casa e pon a túa muller no seu sitio. Un momentiño, don Anselmo, a ver se entendín ben. O día libre? Antes de que me arrepinta, marcha, marcha. E volve coa cabeza ben aica. O día libre, amigos, o día libre, Ten o día libre por primeira vez desde que traballo con el.
É incrível. Don Anselmo non fai algo así se non fose porque ten un motivo de peso, Eu que sei, non sei. Se cadra teñen todo razón e son eu que non acabo de ver a gravidade do asunto. Tereime que guiar por eles, ou que? Non me quentes. As regras están ben claras, Pero é que a xente fala de min, Elvira, non paran de falar de min, chámanme de todo. Pois que digan o que queiran. Ti xa sabes como vai a cousa. E se non queres pasar a aspiradora, non emporques, Moncho. Mira, Elvira, eu na miña casa emporco o que me dá a gana. Que para iso son o cabeza de familia. E ti telo que aturar e limpalo, que para iso é a miña muller. Metoche un cañonazo que te poño directamente na lúa, mamalón. Aí sí, moi ben, tío quixeches. Antes marcho da casa que aturar a túa ditadura. Pois xa sabes onde está a porta. Elvira, non me quentes que mira que mar. Pois marcha dunha vez. Kevin, a túa nai acaba de botar pola borda a unidade familiar, Non paga chantaxe con neno. Pero iso vas traumatizar, muller, vas traumatizar e pode acabar metido a delincuente, a drogadito, a político ou a banqueiro. Que forte! Ti queres marchar co teu pai? Pois daquela cala a boca. E ti, vai facendo a maleta que xa me tarda a perderche de vista. Vais a dura, Moi ben, home. Pois eu non me achico. Sabedes que? Marcho da casa, que carallo. O que tal vai chorar cando se vexa a min, home? Eu, ala, a vivir libre na vida loca. Veña, a disfrutar por aí adiante. Sí, e para dormir non hai problema, é que sitios onde quedar así, a patadas. Pero ti estás tolo, Moncho. Si, tolo de contento, e dixos unha cousa. Abristes os ollos, home, todo grazas a vos. Elvira tiñame sometido. Era acabou. Agora son un home libre. Libre. Moncho. Pero vamos a ver, home, como poidache marchar da casa? Guieime por vos, amigos, grazas. Pero cando che dixemos nós a ti que marchase da casa? Dixásteme que reaccionase, non? E que non me sometese ao imperio do terror de Elvira, pois xa está. A ver, perdón, Moncho, pero eu creo que só te insultamos, é pouco máis. Efectivamente. E onde vas vivir agora? A ver. Pues estive pensando eu que, mentre Elvira non reacciona e non aprenda a lección, podía quedar na túa casa, Lino. A ver. Mil amores, pero xa sabes como é Vanessa, que non, ni siquiera me deixa levar visitas, e che conto se le digo que logo me a casa. É que ten que decir a túa moza se ni siquiera vivide xuntos, payaso. Moncho, vamos a ver, xa desgraciaste o teu matrimonio, queres descarallar a relación ali, non? Está ben, home, está ben, tranquila, Madre Teresa, tranquila. Por nada, eu que sei, boto un colchón e queda aquí mesmo no bar. Sí. E para que eu son tonto, vou te deixar aquí con todas estas botellas para que marque. Sí, é por que facer eso? Por despecho, que me che ben que estar destrozado por o fracaso do teu matrimonio. Culpa é miña por facervos caso, payasos. Ti és imbécil, un imbécil perdido. Mándoche a casa para que poñas orde no teu matrimonio e a tua muller bótate fora. Non me botou, marchei eu porque quixen. Para darlle unha lección, Elvira. E agora que pensas facer? Instalarte nun hotel, supoño? Home, sigo que me paga vostede, estou para ir a un hotel. Eu estaba pensando en, se non é moita molestia, en quedar a dormir aquí, aunque sea no váter, Pero que és un insolente. Douche un bo consello, concédoche un día libre e agora pretendes que te manteña. Dime, nada máis, don Anselmo, ata que Elvira me pida que volva, que me vai pedir, Pois vai ao albergue dos pobres. Si, home, si, aquilo está a tope que diz que hai crise. Que desgraciado. Mira para mí, Moncho, mira para mí. Oro, puros copas, seda. E agora mírate ti. És un pobre desacreditado. Non tes nin onde caer, Moncho. Teño tal, don Anselmo, teño tal, non me ofende. Que, polo menos, teño a miña finca, a recollida. Eu falta de andar mendigando un catre tendo terras como teño. Parece mentira. Mirade pa aquí, amigo. Que maravilla. Unha tenda de campaña, todo luxo e confort. No Chino Yun, como non. Botádelle. 35,99, amigo. Son cartos, home, non ten casa que non quere. Papá! Este é Kevin. Que, fillo, vente? Onde estás? O aquí na tenda de campaña, ven. Que? Que me dis? Que che parece, Unha maravilla. Pero, en serio vas vivir aquí? Como dilo co rintintín. Claro, si, home, este é a natureza pura, estilo Orzo Güey. Trouxeste un bocadillo? Sí, Venga. toma. De chourizo, non? Supoño. Sí. Pero, dixenche de chourizo, payaso. Xa, pero eu só sei facer de nocilla con chourizo. Va, tanto ten, que fame que teño...
Tranquilo, home, que teña escopeta, mira. É o que ten o mundo salvaxe, é así. Oxe, quedas a dormir, non? Non vou para casa que mamá ten albóndigas para cear. Veña, ala, chao, Almóndigas, cago na tipa, que cabrón. É lista como un allo, Sabe como lanzarme así mensaxes subliminares. Vai má freva sensible a tipa, cago. Pero nada, non hai que ser intransixentes, amigos, tranquilos. Así que acabo o bocadillo, vou negociar con ela a polas almóndigas. Non sabe lo que tal a forro, Carmuchiña. Sobroume máis de media pota de almóndiga. E a caixa de viño, sen empezar. E ademais, non teño que ver os partidos na tele, nin aguantar os peidos continuamente, que iso xa é o paraíso para mí. Vais aguantar afora unha semaniña máis, non sabes? Era moito pedir, xa o teño aquí. Deixote. Elvira, veño negociar contigo. Non hai nada que negociar. Se manchas como un porco, limpas, e punto. Vale, acepto as túas condicións. Agora van as miñas. Pero antes un pratiño de almóndigas, así, se pode ser. Que man tempras almóndigas. Estaban de vicio, de vicio. Despois puxen as cartas sobre a mesa e dixenlle as miñas condicións. Eu cedín, ela cedeu, e chegamos a un consenso, como ten que ser. Nino, candemou, nino. Calaras un pouco, home. Como ti mandes, meu amor. Sí. Ai, hola, Lino. No, Moncho non se pode poñer, porque non está... As miñas condicións, A ver, non se pode poñer porque está deitado no sofá vendo películas de Chuck Norris mentre se coce a cubatas que lle fago eu seguido coa esperanza de emborrachalo para que esta noite me faga o amor como só el sabe. Sí, Lino, sí, aprendín a lección e decateime de que eu... Machaca. E a un machaca como él hai que tratalo como é debido. A la vez. Machaca. E así é a cousa, amigos. O segredo do matrimonio feliz. Diálogo, ceder un pouco e enganalos de fora para que morran de envexa.